En Lugo contamos cun grande habano de recursos turísticos para crear experiencias diferentes que cada vez son máis demandadas polos viaxeiros. Para aproveitar ao máximo as oportunidades que en este campo ofrece a nosa provincia, desde a Deputación anímase a todas as persoas interesadas a que participen o 24 e 25 deste de mes nas xornadas de introducción á creación de experiencias de ocio e turismo. Están enmarcadas no primeiro Congreso de Turismo Experiencial que se celebrará no mes de setembro en Lugo nos parece importante reforzar as empresas de proximidade da nosa provincia coa posibilidade de crear un producto eh, turístico. Os interesados en participar xa se poden inscribir na web do Congreso de Turismo Experiencial. Estas xornadas que se celebrarán en varias dependencias da Deputación terán unha duración de 4 horas e media cada unha nesas xornadas o que van a ter é un asesoramento técnico para mellorar a súa actividade, aqueles vinculados ao sector turístico, e poñer tamén eh, a disposición destas empresas claves e ferramentas para que poidan deseñar, crear e comercializar as súas experiencias. É dicir, que saian destas xornadas con un producto turístico creado e coa fórmula para colocálo nas plataformas oportunas. Serán encontros abertos nos que se fomentará a participación, co objetivo de aproveitar o máximo características moi demandadas nestes momentos, como a pouca masificación, a natureza e os amplos espazos abertos, onde Lugo ten moito que ofrecer.